Boa tarde a todas e a todos. Estamos os aquí na primeira das mesas redondas que compoñen estas xornadas, Nós e o mundo e nós. Hoxe nesta mesa traballamos en poñer o foco sobre o celtismo, Irlanda e Galicia. A primeira das nosas relatoras será Margarita Esther Sá, que é profesora titular de Literatura Inglesa e Americana na Universidade de Santiago de Compostela. É autora da tese doutoral El problema de la caracterización en la obra de James Joyce, el artista y sus personajes. Ademais, é secretaria da Sociedade Española James Joyce, editora da revista académica Papers on Joyce, e ten publicado numerosos artigos sobre Joyce, Lessing, James, Frame, sobre literatura moderna, poscolonial, literatura irlandesa contemporánea, teoría crítica e crítica feminista. Na súa intervención falarános sobre a presenza de James Joyce na revista Nós, así como nos principais expoñentes desta xeración, como poden ser Otero Pedrallo e Vicente Risco. Entón, damos a palabra para que faga a súa intervención. Bueno, moitas gracias. Eu, en primeiro lugar, quería agradecer ao equipo de Canal a organización destas xornadas e a invitación. A invitación para min ten unha doble atracción sentimental e persoal. Eu, como dixo Daniel, fixen a tese sobre James Joyce, pero, ademais, lembro dende nena, son de Ourense, entonces lembro dende nena como me falaban, especialmente o meu padriño e a miña nai, sobre as figuras de Risco e de Pedrallo a quen eles coñeceron cando xa estes ilustres galegos eran ben velliños, como me contaban que Risco prácticamente xa non vía nada e que Otero Pedrallo, a pesar da avanzada idade, era un persoaxe impoñente. Ben, entón vou falar da atracción que amosaron algúns escritos Risco e Pedrallo hacia a figura e a obra de James Joyce. A pegada do insigne escritor irlandés James Joyce en Galicia é indudável, e as súas orixes remóntanse, como ilustraremos hoxe, a xeración Nós en xeral e as figuras de Otero Pedrallo e Vicente Risco en particular. A inquedanza, a curiosidade e o internacionalismo dos dous ilustres escritores galegos materializáronse moi cedo nunha serie de publicacións na revista Nós, esa pioneira canle sociocultural que hoxe conmemoramos con orgullo. Pedrallo e Risco foron quen de ir máis aló das nosas fronteiras e convertéronse en críticos pioneiros dun escritor que na actualidade é unanimemente aplaudido, pero que a principios do século XX, salvo por unha reducida elite intelectual, estaba a ser ignorado e desprezado, cando non condenado pola censura na meirande parte dos países occidentais. Semella oportuno lembrar, antes de seguir adiante, o texto que co título Primeiras palabras, primeiras verbas, inaugura Nós, publicado no primeiro número da revista en 1920, onde se di: Hoxe chegou a vida na nosa terra, unha xeneración que se deprocatou do seu imperioso deber social de crearen para sempre a cultura galega. E tamén Nós a ser a representación no mundo da persoalidade galega na súa ansia de se afirmare como valor universal, autóctono, diferenciado, dentro ou fora da terra. Pero tamén afirman que Nós abre as súas páxinas a prestixiosas persoalidades estranxeiras que contan de nos honrar coa súa colaboración e tamén a informar o público galego do momento das ideas no mundo civilizado. Como se pode comprobar, a revista nace reivindicando a cultura galega para inmediatamente suliñar a vocación internacional da publicación que proxectan nunha dobre dirección, no seu desexo de trascender o local e amosar a universalidade da identidade galega, así como no obxectivo de dar a coñecer ao público galego as ideas e expresións máis vanguardistas que estaban a florecer máis aló das nosas fronteiras. Dende os primeiros números de Nós fúndese o local e o universal, e así os estudos etnográficos, arqueolóxicos, históricos, lingüísticos, artísticos, que reivindican a necesidade de reclamar unha identidade cultural propiamente galega ata o punto do enxebrismo,
conxúganse cun proxecto de internacionalización que establece pontes co burbullante panorama cultural de Europa de principios de século, a poder ser evitando pasar por Madrid. Eso sí, a ponte construese de xeito máis coherente e ilusionante a través da proxección dunha identidade céltica de carácter atlántico con certas rexións e países como a Bretaña francesa, Escocia, Irlanda e Portugal. Imagino que da atracción exercida pola irmá Irlanda falará a miña compañeira Manuela Palacios, polo que eu non me deterei nas constantes alusións á terra natal de Joyce que apareceron en Nós. Si me tenta precisar que a proxección do mito celta, que certamente se testemunha en numerosas contribucións aparecidas en Nós, non impediu que os intelectuais galegos deran boa conta das distintas vanguardas da máis variada procedencia, rusa, alemá, francesa, inglesa, das que deduzo se ocupará o meu colega César Domínguez. Centrareime, por tanto, na presenza de James Joyce en Nós, que abrangue profundas reflexións críticas sobre a relevancia da súa figura e da súa obra, referidas a cuestións estéticas, políticas e religiosas. A traducción de anacos dos seus textos e mesmo pezas creativas nas que se homenaxea ao xenio irlandés. Así, no exemplar de maio de 1926, Vicente Risco céntrase en James Joyce no seu artigo A moderna literatura irlandesa. No número 32 dese mesmo ano, 1926, Otero Pedrallo publica a traducción de fragmentos do Ulise en galego. En 1929, o boletín número 67 de Nós inclúe a peza de Vicente Risco que leva por título Dédalus en Compostela, pseudoparáfrase, no que se relata un encontro ficticio entre o protagonista joyciano, Stephen Dédalus, e o propio Vicente Risco. Outras referencias aparecerían en notas en distintos números de Nós entre 1927 e 1929. E tanto Otero Pedrallo como Vicente Risco seguirían a referirse a Joyce noutros xornais nos anos seguintes, sendo os máis soados o fermosísimo texto de Pedrallo, Ana Livia Pluravela, que apareceu en El Pueblo Gallego en 1931, e o coñecido recoñecemento de Risco, El Ulises foi máis fuerte que yo, que foi publicado no xornal compostelano La Noche en 1954. Estes datos semellan un interés xenuíno en Joyce. Son algo máis que meras alusións de pasada a un escritor que estaba a ser asociado á polémica nos círculos intelectuais europeos máis vanguardistas. Hoxe en día, James Joyce é considerado como un dos escritores máis influentes da literatura universal, referente para a infinidade de escritores en todo o mundo, desencadenante da chamada industria James Joyce, que xira en torno á súa figura e á súa obra, e que abrangue dende o mundo da academia ata o ámbito turístico. O 16 de xuño de todos os anos son moitos os países que celebran o famoso Día de Bloom, o Bloomsday, que conmemora a data na que transcorre a acción do Ulises, a novela máis reveladora do irlandés e, sin dúbida, a que lle proporcionou sona mundial. Moi brevemente, exporei a continuación, sobre todo tendo en conta que hai alumnos, quen era e que fixo James Joyce para poder así calibrar a posteriori a importancia de que autores como Risco e Pedrallo lle prestaran a súa atención tan axiña no tempo e accederan a súa obra dende Galicia. Como ben sabedes, James Joyce, nado en Irlanda en 1882, exiliouse da súa terra natal e viviu en diferentes países europeos como Italia ou Francia, ata morrer en Suiza en 1941. Escribiu 2 poemarios, unha colección de relatos, unha peza teatral e 4 novelas, ademais de exercer como profesor de inglés e articulista. A colección de relatos dublineses e o retrato do artista cando novo son probablemente as obras máis lidas do autor, pero non son nin de lonxe as máis frecuentemente mencionadas, nin as que contribuíron á súa proxección como un xenio das letras universais. Ese lugar é ocupado por Ulises, recoñecida unanimemente como unha das novelas máis importantes escritas en lingua inglesa. E Finnegan's Wake, o Espertar de Finnegan, é considerada unha das máis difíciles, aínda que tamén das máis fermosas, máis que polo que di, obxecto sempre de debate, polo ben que soa, aspecto no que si semella que hai consenso. O legado que nos deixou a obra de James Joyce abrangue unha revolución estética e a vez que unha profunda revisión de nocións como ser humano, personaxe, historia, arte ou nación. Era un rebelde que sentiu que debía abandonar a súa terra natal para así coller distancia e poder reflectir os males que na súa opinión estaban a paralizar a súa nación, ao igual que o resto de Europa. Adoitaba decir un tanto desacougado
que Europa sofría do que el chamaba unha parálise da vontade, e que a non publicación da súa obra adiaría o desenvolvemento da civilización. Quería que os irlandeses botaran unha ollada a si mesmos na súa colección de relatos que el describía como un espello ben pulido, que reflectía a parálise cultural, política e relixiosa que predominaba en Irlanda e, por extensión, en Europa. O Ulises é un exercicio a nivel estético sen precedentes na literatura, composto por 18 capítulos, nos que o escritor emprega case outras tantas técnicas narrativas que van dende a narración realista, o monólogo interior, o fluixo da conciencia, a imitación de técnicas xornalísticas ou dramáticas, entre moitos outros. Joyce asociou cada capítulo a unha hora do día, unha cor, un órgano do ser humano, unha estea, un arte e un símbolo. No Ulises, James Joyce retrata a condición humana dende os máis diversos puntos de vista ata tentar abarcar toda a súa complexidade. Os protagonistas son dous homes, un deles un xoven, Stephen Dedalus, ao que o lector joyciano xa coñece dunha obra anterior, o retrato do artista cando novo. Stephen é un rapaz complexo, tristón, acaba de perder a súa nai no Ulises, traballa desganado como profesor nun colexio, pero as súas verdadeiras aspiracións son convertirse en escritor. É un intelectual que anda matinando desacougado, desencantado todo o tempo, que non acaba de atopar o seu sitio na vida, como nos pasou a moitos a unha certa idade. Mais atractivo para o lector é Leopoldo Bloom, home de mediana idade, pai dun adolescente que perdeu outro fillo a pouco de nacer e perfectamente consciente de que no día en que transcorre a acción da novela vai ser enganado pola súa muller, Molly Bloom, quen vai ter un apaixoado encontro co seu amante, sen que o seu home faga nada por impedilo. O señor Leopoldo é un bo home, de ascendencia xudía, por parte de pai, que simpatiza coa situación das mulleres, cos animais e coa natureza, aporta certamente humor á novela coas súas teorías pseudocientíficas e as súas teimas e obsesións. É un dos personaxes da literatura mellor retratados e cunha maior complexidade. Dicíamos que causou con Molly Bloom, a protagonista feminina que definitivamente coñecemos no último capítulo da novela, outro caso da excelencia da caracterización joyciana. Considerada por uns como un exemplo da misoxinia do escritor, outros non dubidaron en ver nela un claro exemplo de reivindicacións feministas na Irlanda católica e patriarcal de principios do século XX. Basten estas pinceladas para voltar a Risco e a Pedrallo e ao seu interés en Joyce e no seu Ulises. As referencias a Joyce en Nós comenzan, como dixemos antes, no marco dos artigos que Vicente Risco estaba a dedicar a Irlanda e aos escritores irlandeses, en unha das entregas da súa serie A Moderna Literatura Irlandesa. Risco fai unha especie de biografía do escritor e describe as súas distintas contribucións literarias. A información que proporciona, aínda que con algún dato erróneo, na miña opinión, menor, é ben completa, e atoparse con esta peza tan cedo no tempo, coido que é bastante meritorio. Aínda que haxa quen tenta restarlle mérito aludindo ás fontes francesas nas que Risco se tería documentado, son incontables os retratos de Joyce e da súa obra posteriores no tempo que non aportan un grao semellante de cantidade e calidade informativa. Pero que di concretamente Risco sobre Joyce? Para comenzar, fai unha aseveración que ia permanecer sen variación no tempo. A Irlanda deu, e cecais somente esa Irlanda podería dalo, este caso que poderíamos decir único no noso tempo, diste home, diste escritor, de quen todos falan e que se cadra ninguén leu, o que sigue pasando hoxe en día. Risco tamén fai referencia á dificultade que existía na época para acceder directamente ás obras do escritor e recoñece que os anacos que podían ir lendo a furtadas era a través do que el chama esas revistas novas, en referencia, entre outras, a Commerce ou La Nouvelle Revue Française. O galego describe físicamente a Joyce, fai referencia á súa experiencia vital e daba conta da súa obra publicada ata o momento. Fala dos poemarios, de dublineses, do retrato do artista, de exiliados e do Ulises, que considera a obra capital e a que presta máis atención. Tamén explica os problemas de censura que adiaron a aparición tanto de dublineses como do Ulises. Risco enfatiza a ansia de liberdade de Joyce, o seu rupturismo, a súa rebeldía, tanto a nivel persoal como estético. Eu non acabo de entender
Por que se ten enfatizado unha actitude crítica por parte de Risco hacia Joyce? Pois, na miña opinión, lendo cos cuidados seus textos, o que o galego estaba a suliñar é o que o propio Joyce promovía, unha imaxe del como un desacougado, tristón e malhumorado, un tanto botarate, tanto nas súas referencias á Igrexa como a certo sector do nacionalismo irlandés. Dixo Risco, e con acerto, que Joyce era soberbio como Demo, nin estuvo cos renacentistas irlandeses nin cos seus inimigos. E a clave está precisamente na ambigüedade que Joyce sempre proxectou, porque se Joyce era algo, era sobre todo, e por riba de todo, irlandés, como tamén sinalou o galego. E do irlandesismo diste descastado que imos dicir? Pois temos que dicir que padece no desterro a obsesión da Irlanda, que todas as súas obras tratan da Irlanda, pasan na Irlanda, e os seus persoaxes son irlandeses, que non perde de vista a súa terra, que se entera de canto pasa nela, que lê todos os días os xornais da lá, que cantos papéis trai no bolso refírense a ela, que o queira facer falar, teñe que falar de Irlanda, que ele é tristeiro, desgraciado, exilado, polo derradeiro, que o seu espírito é fondamente irlandés, irlandés pola súa rebeldía, pola exageración, pola paixón, polo humorismo, pola cobiza do misterio, pola rareza, porque non se imita ninguén. Fai xa bastantes anos, eu escribí un artigo no que a través do estudo dos escritos críticos de escritor de James Joyce, así como da análise dos 3 volumes de correspondencia privada, revisaba certos prexuizos emitidos pola crítica temperá, como son o seu suposto rexeitamento ou incluso desinterés pola cuestión nacionalista en Irlanda, ou a súa actitude con respecto á Igrexa Católica. Dos escritos e cartas non é difícil deducir que o que Joyce rexeitaba era calquer tipo de revolución violenta, independentemente da causa que a orixinara, e que estaba en contra de toda forma de tiranía, tanto por parte de Inglaterra como dende a xerarquía eclesiástica, e que lle incomodaba o excesivo localismo do rexurdimento cultural irlandés. É ben sabido que Joyce rexeitaba 2 aspectos moi concretos da relixión católica: o seu carácter normativo e prescritivo e as limitacións que impuña no coñecemento e asunción da complexidade do ser humano, así como que nunca olvidou a educación e disciplina recibida dos xesuítas e que apreciaba os rituais e a riqueza da simboloxía religiosa. Tamén a crítica co paso do tempo foi matizando o suposto desinterés joyciano pola loita de Irlanda en prol da súa independencia. Joyce admiraba ao líder Charles Stuart Parnell, incluso a Arthur Griffith, fundador do Sinn Féin, que proclamaban un nacionalismo afastado da violencia. E o primeiro, Parnell, foi condeado polos irlandeses por mor do escándalo causado a raíz da súa relación cunha muller casada. Para Joyce supuxo unha soada desilusión cos seus desleais compatriotas irlandeses, e aínda así a súa vida e a súa obra seguiría a xirar dende a distancia en torno a Irlanda. Despois do artigo de Risco, apareceu en Nós a tradución de fragmentos do seu Ulises a cargo de Otero Pedrallo. Se no caso do primeiro tentouse identificar as fontes das que obtería a información Risco, máis debate aínda ocasionou a traducción aparecida en 1926 baixo o título Anacos da soadísima novela de James Joyce postos en galego do texto inglés por Otero Pedrallo. Os fragmentos traducidos se corresponden por esta orde co capítulo 17, coñecido como Ítaca, e cun anaco de menor longitude do capítulo 12, o Cíclope. Entre as controversias xurdidas pola traducción de Pedrallo, atopamos as referidas á escolla deses 2 capítulos concretos, o porqué desa escolla. A orde invertida na publicación en Nós, a se fixe unha traducción directa do inglés ou se axudou das traducións francesas que ian aparecendo. Tense analizado todo. Se Pedrallo tiña un exemplar do Ulises en inglés, que o tiña. Se as páxinas dese exemplar estaban abertas ou non, e estaban usadas as que se corresponden coas páxinas traducidas. Se o nivel de inglés de Pedrallo, do que se sabe que recibía clases particulares, era axeitado para levar a cabo tal fachenda. Se a súa é ou non a primeira traducción aparecida na península, en competición cuns anacos incluídos nun artigo do catalán Antonio de Marichalar uns anos antes. Hai toda unha bibliografía sobre o tema, sendo probablemente o estudio, na miña opinión, máis rigoroso e ecuánime, o do meu compañeiro César Domínguez, publicado no número 213 da revista Grial do ano 2014. É iso que saíron outros posteriores,
pero sigo pensando que o César é o máis ecuánime. Eu non quero parecer lixeira e debo recoñecer que non son traductora. Igual por iso non me atraen tanto estas teimas, estos debates. O que si vos direi é que o mero feito da existencia desa traducción ten un mérito encomiable. Pensemos que se pasaron tantos anos ata que Ulises foi traducido na súa totalidade ao galego, finalmente, en 2013, semella que a empresa non era tan doada. Eu coñezo ben o caso dos traductores de Ulises ao castelán para a cátedra, os profesores Francisco García Tortosa e María Luisa Venegas Lagüens, e fun testemunha do seu sofrimento, pero tamén de como se axudaron de cantos glosarios, cadernos de notas e manuscritos do propio Joyce tiveron a súa disposición, así como obras explicativas, e como, certamente, consultaban outras traducións existentes, a de Subirats e a de Valverde, e tamén as francesas. Pois imaginemos a Pedrallo co seu exemplar do Ulises en inglés e uns posibles anacos que ian aparecendo traducidos en francés e que nin sequera coinciden na súa totalidade cos fragmentos que ele escolleu para a súa traducción. Interésame aínda máis o porqué dos capítulos concretos que Otero Pedrallo escolleu. E mirade por donde. En Ítaca, a técnica que Joyce asocia e imita é a do catecismo, en base a preguntas e respostas. Sí, como o catecismo que algúns e algunhas tivemos que memorizar cando nenos e nenas. E xa estamos a voltas coa religión e Joyce. A segunda escolla de Pedrallo corresponde ao capítulo do Cíclope, un episodio no que se trata de xeito exagerado, hiperbólico, o nacionalismo irlandés a través da caricatura dun cidadán violento e radical, unha crítica a un tipo de nacionalismo do que Joyce se afastara. É un capítulo no que se despreza a Bloom por ter ascendencia xudía, a pesar de ter nacido na Irlanda. Igual podería ser significativo que o nacionalista católico Pedrallo se fixara e interesara nestes dous capítulos, e que escollera un anaco que ven xusto despois dunha alusión ao Sinn Féin, que, lembremos, significa nós mesmos, a organización nacionalista que fundara Arthur Griffith. Tamén lle teño dado voltas ao cambio da orde, da publicación en Nós. O estilo de Ítaca, dentro da súa complexidade, é máis sinxelo para o leitor, pero ademais supón o encontro físico dos dous protagonistas masculinos. A través das preguntas e respostas, o capítulo revisa prácticamente todos os temas tratados ao longo da novela, ademais de ilustrar a diferente personalidade de Stephen e de Bloom. Velaquí algúns exemplos da tradución de Pedrallo, comparados coa versión completa da novela publicada en galego en 2013, porque dan boa conta do esforzo do primeiro e incluso me atrevería a decir do acertado da súa chega. Eso vou ler o caso de Pedrallo. De que falou o Dumbirato ao longo do itinerario? Música, literatura, Irlanda, Dublín, París, amizade, muller, prostitución, xantar, da influencia do alumbrado e da luz d'arco ou de lámpara sobre a creencia dos enxertos d'árbores pareliotrópicos, Igrexa católica, romana, celibato eclesiástico, nación irlandesa, ensino xesuítico, profesións, estudo da mediciña, o diadonte, o malfado do presabaz, colapso de Stephen. Outra pasaxe. Cal, reducido a súa sempre recíproca forma, era o pensamento de Bloom sobre o pensamento de Stephen sobre Bloom, e o pensamento de Bloom sobre o pensamento de Stephen en col do pensamento de Bloom sobre Stephen. Il pensaba que il era un xudeu, por canto il coñecía que il coñecía que non o era. Tomou parte Stephen no seu afestamento. Il afirmaba a súa significanza como un cosciente animal racional, indo siloxísticamente do coñecido ao descoñecido, e un cosciente reaxente racional ante un micro e un macrocosmos inelutablemente afirmado sobre a incerteza do valeiro. Tiña parte Bloom nesta afirmanza? Non verbalmente, sustancialmente. A min paréceme non só a escolla dos capítulos, senón a orde invertida, moi interesante, pois Ítaca atraería a atención do lector pola técnica, pola exposición des temas, pola introdución das peculiaridades dos protagonistas. En canto ao Cíclope, ningún nacionalista evitaría o capítulo que se centra precisamente no debate sobre que é unha nación e as diferentes posturas nacionalistas.
Joyce asociou os músculos e os osos ao capítulo e os símbolos da nación, o Estado, a religión, a exageración e o fanatismo. No episodio Joyce imita o estilo sentimental do xornalismo que cubría acontecementos como as execucións dos rebeldes e rememora indirectamente casos como o do rebelde nacionalista Robert Emmet, executado a comenzos do século XIX. O caso de Emmet ten sido identificado como subxacente ao seguinte fragmento traducido por Pedrallo, no que se despide antes de morrer da súa noiva, referida aquí como Sheila, nome que alude a Irlanda, pois a amada de Emmet na realidade chamábase Sara. O nec e non plus ultra da emoción abranguéronse cando a sinxela noiva, rompendo por entre as pretas fías da xente, botouse no peito musculoso do que estaba a piques de cobotar na eternidade para a súa satisfacción. O héroe, inclinando a súa figura en aperta de amor, marmulou: Sheila, my own. Logo, animado polo uso do nome cristiano, beixou apaixoadamente todas as áreas da súa persoa que a decencia permitía percurar con ardor. Ela fixo, e ela dixo misturando as verbas cun río de bágoas que endexamais se esquecería do héroe que viña á morte, cantando como se fose para un ledo match no parque de Clontarf. Estes exemplos semellan suficientes para comprobar o fito que supuxo a empresa traductolóxica de Pedrallo e a relevancia a nivel filolóxico, literario, cultural e simbólico da súa publicación. E lembremos as condicións nas que se levou a cabo, sen as anotacións, paráfrases e versións das que dispoñen os tradutores hoxe en día. Finalmente, permitídeme que me refira a Dédalus en Compostela, esa pseudoparáfrase creativa que nos proporcionou Risco e que completa o abano de respostas que os intelectuais galegos ofreceron en torno á figura e á obra de Joyce a nivel crítico, traductolóxico e tamén creativo. Risco narra un encontro imaginario con Stephen Dédalus. Lembremos que é o protagonista do Retrato do artista e do Ulises. Atópanse en Santiago de Compostela, aínda que se fai referencia a unha xuntanza anterior en Ourense. O Stephen de Risco, para quen teña lido as obras de Joyce, nas que aparece, é brillantemente caracterizado como un rapaz desacougado, unha mente hiperliteraria, un desencantado da vida que teima unha e outra vez sobre o divino e o humano. O galego incide na súa conversa con Stephen nos dous temas que, xa vimos, aparecen recurrentemente no interés dos dous ilustres galegos en relación con Joyce, a religión e a nación. E Risco forza que Stephen recoñeza o quebracabezas no que se atopa inmerso. Dixo Stephen Dédalus: mais eu, o único bendito que levo comigo é o meu sangue celta. Na mentres me non tiren o meu sangue celta, me non poderei arredar da cruz. No meu sangue está a miña cruz, e na mentral a miña vontade renega da cruz, o meu sangue vai cara a ela, e cola dela, como a seiva dun árbore decotado na forza da vida en primavera, porque a nosa raza é tamén un árbore decotado, é tamén un Cristo enclavado na cruz a deitar sangue, baixo as águias do imperio e o triunfo dos Césares, a nosa raza é a viva imaxe de Cristo crucificado. Me non podo arredar tampouco moito da ireja. Sinto algo que turra de min carela, cara a liturgia, cara a teología, cara a filosofía escolástica, cara a erudición conventual, cara a disciplina dos claustros. Me non podo escapar dise circo mágico, por máis que faga. A mesma complexidade que Risco identifica na atracción e repulsión de Stephen para coa religión exponse cando falan da patria. Dixen eu: será a patria dos sen patria. Dixo Stephen: a miña patria é a patria dos sen patria. Dixen eu: os sen patria non son dignos de amore. Dixo Stephen: nin lles quero, nin lles odio. E remata Risco a súa pseudoparáfrase recoñecendo que, despois de todo, se cadra, pode que non sexa tan fero como il se quer pintar. Para ir concluindo, semella que aínda hoxe en día quedan debates pendentes en relación con Joyce en nós, segundo Risco e Pedrallo. Pero xa poderíamos decir, sen ánimo de exagerar, que Pedrallo e Risco foron especialmente sensibles co caso joyciano, en boa medida e probablemente por compartir semellantes inquedanzas de corte tanto político como religioso. Ademais, a súa avaliación de Joyce é típicamente galega, no senso que apunta Antonio Raúl de Toro Santos cando di que, en comparación co interés do nacionalismo catalán ou vasco en Irlanda, a apreciación do nacionalismo galego abrande a cuestión política, pero tamén a cultural.
E aí entra Joyce e a súa recepción por parte da xeración Nós, que inclúe un claro interés pola revolución estética que estaba a aportar. Ben pode considerarse que Pedrallo e Disco se adiantaron en anos a crítica joyciana máis especializada, que revisou a relación entre o escritor irlandés e a nación e a identidade irlandesas. E digo isto porque a partir dos anos 90 a crítica releu as obras do irlandés, incluso dende un punto de vista poscolonial, e cuestionouse a proxección dun autor contrario a calquer postulado nacionalista e diametralmente confrontado coa religión. En todo caso, os lúcidos intelectuais galegos abriron camiño en Galicia para moitos críticos e académicos que seguirían a estudar e a apreciar a obra de Joyce, como Domingo García Sabel, Benito Varela Jácome, Alfredo Conde, Xosé Manuel Beiras, Darío Villanueva, Margarita Ledo Andión. Todos eles forman parte dunha longa lista que testemuña un continuado interés por Joyce en Galicia. Mais aínda, son moitos os escritores galegos que tomaron o testigo de Risco e de Pedrallo e teñen reconocido, como fixo Suso de Toro, a sombra do irlandés que nos persegue, e son palabras del. É o caso tamén, ademais do propio Suso de Toro, de outros escritores como Manuel Rivas, Julián Ríos ou Marilar Alexander. O espírito da época que guiou a Joyce a rachar coa tradición e a buscar alternativas ás dicotomías e binarismos do pensamento convencional que distinguía entre o local e o universal, o nacionalismo e o cosmopolitanismo, a religión e o agnosticismo, o home e a muller, o material e o espiritual, a natureza e a arte, traslúcese de xeito semellante no manifesto de Risco Nós, os inadaptados, publicado en 1933, no que denuncia a decadencia de Occidente. Presenta unha Europa moribunda, como xa fixera Joyce. Apela a Swinburne, Huysmans, D'Annunzio, Nietzsche, por certo, todos eles referentes joycianos, e define a súa xeración en termos de pesimismo, liberdade, individualidade, rebeldía, originalidade ou exotismo. Foi probablemente esa condición de inadaptados a que os fixo confluir co inadaptado por excelencia que foi James Joyce. Moitas gracias. Moitísimas grazas pola súa intervención. Abrimos, en primer lugar, temos 2 ou 3 minutinos para se alguén quere formular unha pregunta respecto da intervención da profesora. Temos micros aí tamén, O que dicía, se alguén quere formular algunha pregunta, temos tempo para 1 ou 2 preguntas, e a maiores se podedes comprobade que esteades sentados nun asento con número e non nun que careza de número. Non sei se alguén ten algunha pregunta. Bueno, se ninguén ten ninguna pregunta para ir abrindo así un pouco apetito, eu sí que tiño unha pregunta que me queda despois da intervención, que se a men dese interese que teñen Otero e Risco na obra de Joyce e desa, digamos, pegada que deixa na súa creación a nivel temático, se podemos apreciar tamén algún tipo de pegada a nivel estilístico nas obras que teñen os dous autores. Sí, bueno, eso sí que se ten estudiado, eu centreime no caso de Nós, pero, por exemplo, en novelas como Arredor de sí, incluso hai traballos, sabes, sobre todo no caso de Pedrallo, que teñen falado, bueno, pois de como el tamén retrata figuras de algún xeito equivalentes ao caso de Joyce, figuras de rapaces xóvenes que están debatíndose entre decisións semellantes en torno a non só a cuestións relacionadas, por exemplo, co seu futuro personal, senón co nacionalismo ou os debates religiosos tan típicos desa. E sí que hai unha ampla bibliografía sobre ese caso. Nese caso, en moitos outros escritores galegos. O das influencias, bueno, pois pareceme algo delicado. Sí que me parece que compartían un espírito, sabes? Sí, Pedrallo e Risco, en comparación con Joyce, é verdade que reivindicaban un pouco máis, por exemplo, a Irlanda rural en comparación nas súas obras, pero tamén se ten estudiado e revisado, como no caso de Joyce, o rural aparece, pero aparece como
un trauma que ten o escritor, sobre todo a raíz de episodios históricos como da Gran Hambruna, etc. Entonces, sí que aparece. Entonces, sí, sobre todo nas novelas de Otero Pedrallo está ampliamente estudiado a posible influencia. Sen quitar a originalidade do texto de Pedrallo, porque cando falamos de influencias parece que non estamos falando de copiar, sino dun espírito, de uns debates que estaban aí nesa época. Por eso prefiro ser cuidadosa a hora de falar de influencias. Moitas grazas. Non sei se alguén máis pois quere preguntar algo. Bueno, se non damos paso a... Bueno, moitas grazas. Daríamos paso entón a segunda intervención, que vai ser feita pola profesora Margarita Santos Zas. A profesora está doutorada pola USC co Premio Extraordinario no ano 1989 e é profesora titular de Literatura Española. Dende o ano 94 dirixiu diferentes proxectos de investigación co Grupo Valle Inclán, cuxa principal aportación é o Arquivo Digital Valle Inclán, que foi Premio Nacional de Humanidades Digitais 2018. Ademais, é directora da Cátedra Valle Inclán USC e entre a súa produción pois ten máis dun centenar de artigos sobre o teatro do século XVIII e a literatura do século XX. Na súa intervención, que escoitaremos a continuación, falarános sobre a relación de Valle Inclán con Castelao e a admiración que ambos dous se profesaban. Isto, ademais, enmarcará dentro dese contexto que era a xeración Nós e as Irmandades da Fala como un telón de fondo e as diferenzas e as coincidencias que había entre ambos escritores. Boas tardes. Ante todo, quixera salientar a importancia desta iniciativa que dá pé a expresar distintas olladas sobre a xeración Nós desde os varios campos de investigación que ten a Facultade de Filoloxía. Así que un agradecimento ao equipo de Canal. Unha iniciativa, por outra parte, na que sinto-me moi honrada de participar e, ademais, de compartir esta mesa con as miñas compañeiras tamén. Pola miña parte, vou tratar de esbozar a relación que uniu a Castelao e Valle Inclán, tendo como simple telón de fondo, para contextualizala, a xeración Nós. No PowerPoint que imos ver, utilizo algunhas imaxes para ilustrarla que, en algún caso, proceden da exposición de Cidade da Cultura, Galicia de Nós a Nós. Desde o punto de vista estritamente cronolóxico, Ramón del Valle Inclán viviu a chamada época Nós e, ademais, viviuna desde Galicia, onde se instalara coa súa familia en 1912 para permanecer nela ata 1925 con estadías intermitentes en Madrid. Quero decir que don Ramón coñeceu de primeira man a labor do grupo de autores que, ao redor da revista Nós, impulsaron un dos proxectos culturais colectivos máis singulares non só da Galicia de preguerra, senón de toda a historia da literatura galega, pois entre 1920 e 1936 tiveron un papel nuclear na vida cultural, ademais da revista Nós, a creación do Seminario de Estudos Galegos, e política galegas, participando na creación do Partido Galeguista, por exemplo, impulsada, por outra parte, pola súa activa colaboración coas Irmandades da Fala, no proxecto de dinamización cultural e política que, a partir de 1916, supuso, por unha parte, a creación de editoriais, xornais, institucións e premios literarios e, por outra, a formulación teórica do nacionalismo moderno. Aí teñen algunhas imaxes concretamente dos protagonistas da revista Nós, que non vou determe en elas, simplemente deixo como imaxes que ilustran o que estou a decir. Non vou ocuparme do histórico papel da xeración Nós nin das Irmandades da Fala como dinamizadores, como decía antes, culturais e creadores literarios ao tempo que protagonistas de acción política. O que quería subliñar con estas leves pinceladas ben coñecidas por outra parte é que neste entramado cultural e político en ebullición non pode extrañar que o caso de Valle Inclán resultara polémico, porque, aínda que está documentada a relación individual que mantivo con nomes tan significativos como Otero Pedrallo e, sobre todo, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, non participou naquele ilusionante proxecto do que quedaba automáticamente ao marxen coa súa elección do castelán como lingua literaria. Sempre, como ben sabido, escribiu en castelán agás as pequenas cantigas populares que pechan os poemas de Aromas de Leyenda.
Esa decisión determinou a consideración dos seus contemporáneos como unha sorte de deserción e de resultas provocou incomprensións e reticencias que chegaron a producir reaccións tan belixerantes como a que protagonizou o poeta Manuel Antonio. Manuel Antonio adicoulle a Valle Inclán o capítulo 2 do seu manifesto Máis alá, titulado Pollitos bien, no que define o escritor ourosán como gran pontífice da valeireza en traxe de festa, e onde tamén dalle a categoría de mestre para aclarar de seguido: chamámoslle a vostede mestre por ser vostede o maestro da xuventude imbécil de Galicia. Con estas verbas, o autor de 4 a 4 censuraba duramente tanto a opción estética de Valle Inclán como a adopción do castelán como lingua literaria. Pero se este é o referente por antonomasia da diatriba contra Valle Inclán, porque non existe outra descalificación comparable, tamén podemos falar de panexírico, que ten igualmente nome propio e non de menor talla, e tamén rianxeiro, Castelao. Sobre o que volverei en breve, porque antes queria decir unhas cousas en medio. Entre estes dous extremos, o ton das voces que regatearon ou negaronlle a don Ramón o seu cuño de orixen percorre casi toda a escala musical. Pero esta consideración de Valle Inclán como disidente non se limitou a esta época de efervescencia nacionalista, senón que ten antecedentes no propio resurdimento galego e acompañouno como unha sorte de letra escarlata ata hai ben pouco, aínda que sempre houbo escritores e artistas que deixaron constancia da súa admiración nas dedicatorias, por exemplo, dos seus libros. O caso de Ramón Cabanillas, con Vento Mareiro, Dieste, con Dos arquivos do Trasno, Fiestra Valdeira, Cunqueiro, con cantigas que se chama Ribeira, etc., etc. Pero non teño intención de facer un repaso desas posturas críticas dispares que a cuestión da galeguidade de Valle Inclán ten suscitado e as reaccións adversas hasta, como decía antes, ata fai ben pouco. Unha polémica, a decir verdade, que o propio Valle Inclán alimentou con declaraciones epatantes que parecen froito dun certo despecho por non sentirse recoñecido na súa terra e que, por outra parte, el mesmo contrarrestou con xestos tales como a súa participación na creación da Sociedade de Amigos de Galicia, nada no ano 1925 e impulsada por Ramón Cabanillas, Enrique Peinador e García Martí, co fin de promover e cuidar o seu patrimonio artístico e histórico documental. Neste polémico contexto, hai que situar, pois, a lección de tolerancia plenamente vixente hoxendía que transmite a relación entre Ramón del Valle Inclán e Alfonso Rodríguez Castelao, un dos homes que máis fonda pegada deixou na cultura galega e na historia de Galicia da primeira metade do século XX, ata o punto de convertirse nun dos símbolos nacionais xunto con Rosalía de Castro. E foi precisamente Castelao que, nunha conferencia que pronunciou na Habana o 8 de xaneiro de 1939, Galicia e Valle Inclán, que teñen en pantalla, publicada en 1971 con limiar de Alonso Montero, leemos: el renacimiento literario gallego planteó una lucha civil de lenguas hermanas. De un lado, Rosalía de Castro, del otro, Emilia Pardo Bazán. Y en el fragor de la controversia surge un gallego extraordinario, mitad pueblo, mitad señorío, y su voz calma las ansias divergentes. Se llama don Ramón del Valle Inclán, hijo del renacimiento literario de Galicia y el mejor artista de la España contemporánea. Con estas verbas que abren aquela famosa conferencia, un dos escritos máis fermosos de cantos lle dedicaron a Valle Inclán, subliñaba Castelao a raíz galega da obra de Ramón del Valle Inclán, na que insistía na devandita conferencia por segunda vez. Notaréis en este ensayo un propósito irreprimible de identificar a don Ramón del Valle Inclán con la tierra que le dio el ser. Pero el propósito es justo, porque ninguna de las grandes figuras gallegas que florecieron fuera del medio nativo, en ambientes lejanos o diferentes, fue tan leal al espíritu de su país. Esta reflexión nos leva a plantexarnos algunhas cuestións, algunhas preguntas en alto. Que tiñan estes dous homes en común para que entre eles existira esa sintonía? Pois, ademais desa lealtade ao espírito do seu país, diría que unha conciencia ética insobornable e desde o punto de vista da creación literaria a concepción da arte como unha exixencia estética irrenunciable, a búsqueda pertinaz dunha voz propia e unha profunda coherencia artística, principios que non só minimizaban as diverxencias, senón que situaban a estes dous escritores frente a frente nos seus respectivos momentos de plenitude. Cabe pensar e cabe preguntarse tamén como non ia Valle Inclán sentirse identificado co humor gráfico de Castelao e cos relatos de cousas, por exemplo. E como Castelao non ia sentir o esperpento valleinclaniano como algo seu.
Lembremos que Castelao xa fora como artista plástico, debuxante, pintor, caricaturista, cartelista, ilustrador ou como escritor, consugou na súa obra un discurso crítico comprometido coa denuncia das injustizas, o caciquismo, a explotación, a emigración, cunha grande capacidade de contención e de estilización e disidencia estética ligada a unha vontade de renovación desde presupostos artísticos diversos. Como non ia, pregunto, a interesarlle a Castelao Luces de Bohemia, con esa inmisericorde causticidade que ten esta obra, coa que a lente de Valle Inclán enfoca a vida política, social, cultural do seu país, do que non deixa verdadeiramente titren con cabeza. Ou, digo tamén, como non disfrutar de farse licencia da reina castiza, peza que caricaturiza en clave grotesca la figura de Isabel II, a aboa, nada menos que do rei reinante Alfonso XIII. Só Valle Inclán foi entonces capaz de enviarlle o seu libro, apelando á súa exemplaridade, ao mesmísimo Alfonso XIII, coa seguinte dedicatoria: Señor, tengo el honor de enviaros este libro, estilización de reinado de vuestra abuela, doña Isabel II, y hago votos, porque el vuestro nos sugiera la misma estilización a los poetas del porvenir. Unha xenialidade. Podería enumerar outras obras de Valle Inclán que de seguro interesaron a Castelao: Martes de Carnaval, Tirano Banderas, o Enredo Ibérico, non só pola súa escritura, sino porque hai neles unha crítica demoledora á injustiza, á corrupción política, á dictadura e ao mundo militar. Pero a Castelao fascináronlle tamén todas aquelas obras que mostraban o mundo galego como pouco superan velo e describilo. Refirme, por exemplo, a triloxía de las comedias bárbaras e a Divinas Palabras. Obras nas que o castelán do escritor está trufado de termos e xiros sintácticos, expresións galegas que incorporan non só as devanditas obras, senón tamén aquelas outras que recrean asuntos e atmósferas alleas ao ámbito galego. En calquera caso, esa mistura é resultante da bagaxe cultural propia asimilada ou froito dun premeditado traballo de Taracea que, a maiores dos seus fins estilísticos, busca, en definitiva, render tributo á súa terra. Era gallego por la lengua, el estilo y el ritmo de su voz musical. Cierto que apenas escribió en nuestro idioma materno, pero su romance maravilloso es el resultado de traducir literalmente del gallego al castellano, sentenció Castelao. E cabe imaginar tamén que don Ramón, de ter vivido a Taló, estimaría no seu mérito Os vellos non deben de enamorarse, na que Castelao mestura a plástica e a palabra, os elementos de tipo popular con outros procedentes das vanguardas artísticas tan afines a don Ramón. Ou noutro orden de cousas, como non admirar don Ramón as paisaxes de Castelao, que regaloulle ademais un temprano óleo dunha paisaxe local. Sobre o Castelao paisaxista, Valle Inclán, contestando a unha entrevista para o Xornal del Pueblo Gallego, alá por 1924, afirmaba que el pintor máis galego que Castelao, dixo él, cuando las valoraciones son frías y el paisaje es más enxebre, más se parece tamén a la estampa japonesa. No ámbito da pintura, teñen Castelao e Valle Inclán puntos en común. Se pensamos non só na multitude de ocasións nas que Valle Inclán alude ao mundo da pintura na súa obra, pero sobre todo porque era un bo coñecedor da pintura en xeral e da pintura do seu tempo en particular. De feito, era considerada na tertulia do Novo Café de Levante, madrileña, na que predominaba a presenza de artistas plásticos, un mestre para moitos dela. A Semá de Valle Inclán exerceu como crítico de pintura nas exposicións nacionais de 1908 e 1912 e publicou as súas crónicas nos xornais madrileños. Por dúas veces, en 1912 e 1920, tamén foi invitado como conferenciante en sentas mostras de pintores galegos que organizara o Centro Gallego de Madrid e a Casa de Galicia, respectivamente, no que participaba Alfonso Castelao, promotor da primeira mostra, cuxa colección das súas caricaturas estaba tamén presente, aínda que o ciclo previsto de conferencias suspenderase, non sabemos exactamente por qué. Neste campo da pintura, que Castelao e Valle Inclán compartían, hai un último aspecto de singular interese. Sabemos que Valle Inclán, no debate sobre la España blanca e la España negra, pronunciouse abertamente manifestando o seu veto aos pintores chamados iluministas, os pintores levantinos, con Sorolla como cabeza de lista, situándose a favor dos pintores como Zuloaga, Regoyos, Echevarría, Zárraga, Maeztu, que representaban o polo oposto. Este debate tamén estendeuse á pintura galega. En este senso apunta López Vázquez.
Castelao, como seus compañeiros novecentistas empeñados en facer unha pintura galega en xebre, non só tiñan que partir de cero, senón que, ademais, tiñan que poñerse frontalmente á arte valenciana representativa da España branca e da moda de Madrid. Primeiro, porque os efectos cromáticos cambiantes en función da luz solar era totalmente contrario á concepción novecentista. Segundo, porque, como pensaba Valle Inclán, esta arte era froito dun espírito mercantil e exenta de espiritualidade, sendo esta base de arte para os novecentistas, canto máis da arte dun pobo como o galego. Castelao engarza entón coa pintura da España negra, defendida polos escritores do 98 e que daquela contaba entre os seus máximos representantes aos pintores vascos. Neste camiño contaba con referendos e con un referendo con postulados estéticos que era Ramón del Valle Inclán. Dito isto, ainda hai algo máis do artista de Rianxo que tiña que deslumbrar a Valle Inclán. Refírome ao seu rol de ilustrador. En concreto, o diseño da revista Nós, que fixera Alfonso Castelao, que incluso podemos asociarlo, aí hai varias mostras dese diseño, isto procede precisamente de Ogallás e da revista propiamente dita, en diferentes manifestacións dos números sucesivos. En ocasións incluso pensamos na asociación co diseño da Ópera Omnia de Valle Inclán e as obras restantes, que son todas un alarde de innovación do diseño gráfico e de ilustración. Non é cousa extraña porque xa dixen que no celáculo do Novo Café de Levante dábase cita en torno a don Ramón escritores, debuxantes e caricaturistas e ilustradores que diseñarían unha das obras máis fermosas de Valle Inclán, que es Voces de Gesta, que é o que están a ver. Pero acabo de mencionar ao caricaturista, e Valle Inclán é un dos autores máis caricaturizados do seu tempo. Poucos artistas do lápiz e do pincel resistiron a tentación de pintar a don Ramón. Fixo Zuloaga, Echevarría, Anselmo Miguel Nieto, Baroja, Arturo Souto e un largo etcétera. E, sobre todo, de caricaturizalo. Temos recollidas máis de 400 caricaturas reproducidas no catálogo Valle Inclán, Xenio e Figura, de 2016, e retratos de Valle Inclán, da mesma data, e tamén no archivo digital Valle Inclán. Tampouco escapou a fascinación da singular figura de Valle Inclán esta imaxe de... É que pouca xente sustraíase a esa fascinación que exercía a figura tan singular do escritor. E Valle Inclán Castelao deixounos estas cinco imaxes de Valle Inclán. Cada unha está aí as indicacións nos 5 números está baixo que non sei se len moito dos oríxenes e das fontes correspondientes. Tamén Castelao fora retratado e caricaturizado e incluso autocaricaturizado moitas veces. Neste singular caricatura está Valle Inclán ao fondo, concretamente á dereita. Malia disparidade de personalidades e camiños escollidos, non resulta estrano que para un home como Castelao, aberto a todo, o Valle Inclán dos anos 20 non podía ser menos cun imán. Temos que imaginar que Castelao, 20 anos menor que don Ramón, cando o grupo Nós comeza a súa singladura e as Irmandades da Fala están en pleno apogeo, don Ramón inicia a súa década prodixiosa, pois foi nesos anos 20 ou a partir deles cando publica as súas obras máis revolucionarias e acuña o seu concepto máis original que é o esperpento, exposto en Luces de Bohemia, pero tamén cando edita nunha especie de Agnus Mirabilis, ao de 1920 en concreto, Divinas Palabras, Farsa y licencia la reina castiza, La enamorada del rei e El pasajero. Todos os datos expostos ata aquí son máis ben un conxunto de flases dispersos no tempo que falan sen dúbida dunha relación de interese e admiración mutua entre Valle Inclán e Castelao, que non foi algo meramente conxuntural, senón que perviviu ao longo do tempo, porque na década dos 30 achamos os últimos datos da mesma, que son, por outra parte, os máis relevantes de todos citados, porque falan da fondura profesional e humana que acadou aquela relación. En 1931 e 1933, Valle Inclán volve aos grandes escenarios dos teatros nacionais que abandonara en 1913 por problemas coas grandes empresas comerciais, grandes compañías teatrais que acabaron por pecharlle as portas. En 1933 estrea no Teatro Español unha peza clave da súa produción teatral, Divinas Palabras, tragicomedia da aldea. Neste ano, 2020, ano do seu centenario, quedou eclipsada esta obra por Luces de Bohemia, tamén centenaria, de maneira que apenas tivo a merecida conmemoración a obra máis galega de todas as que desenvolven a súa acción dramática en Galicia. En 1933
Unha das compañías máis importantes da época, la de Margarito Xirgu e Enrique Borrás, que están en pantalla concretamente, esta é Margarito Xirgu, Enrique Borrás, aí está Castelao, asumiron os roles en Divinas Palabras de Mari Gaila e Pedro Gailo, e o director era un dos máis prestixiosos do momento, Cipriano de Rivas Cherif, un fervente admirador de Valle Inclán, a quen considerou a punta de lanza da renovación do teatro en España. Unha renovación que está en sintonía ca renovación do teatro europeo, e non é allea esta innovación. Cun amplio elenco de artistas, porque é unha obra que ten moitísimos personaxes, non teñen máis que ver o número simplemente de artistas que interviron, actrices e actores que interviron nesta obra, e por outra parte, con ese número amplio de personaxes, Margarito Xirgu e Borrás levaron efectivamente a dirección desta obra, pero a escenografía encargárona por expreso desexo de don Ramón a Daniel Castelao, que aparece na foto da lectura que estamos vendo ali ao fondo, correctamente con esa pajarita, non sei como se di pajarita, así, vale. Esta é a lectura que fixo Valle Inclán diante de todo o elenco do Teatro Español o 25 de marzo de 1933. Valle Inclán despois non estuvo na estrea, que foi en novembro de 1933, porque viña de ser nomeado director da Academia de Bellas Artes de España en Roma, e precisamente tiña que tomar posesión do seu cargo e incorporarse á Cidade Eterna. Pero nunha entrevista que lle fixeron con motivo da montaxe de Divinas Palabras, o xornalista repara na atención de Castelao, porque está sumamente atento a Valle Inclán, repara, na atención de Castelao e comenta, en silencio, Castelao, el gran artista gallego, como un dibujo de sí mesmo, asiente al espíritu que Divinas Palabras se trajo de su tierra suave y honda. Máis adiante, Valle Inclán explícalle ao xornalista a súa ausencia de estrea e engade un comentario moi elocuente respecto de Castelao. No podré, es más, quizá no pueda presenciar los ensayos, me marcho enseguida a Roma. Por la interpretación no temo, sé que Rivas Cherif cuidará esto con mucho cariño. Por otra parte, la Xirgu y Borrás han de estar muy bien en sus papeles. El complemento, y estoy subrayando, o complemento lo dará Castelao. De él depende, en la estampa de Divinas Palabras, lo más inmediato para que Galicia esté en presencia en la escena. E termino xornalista. Ya en la calle, finada la lectura que ha producido unánime impresión de arte y de belleza, don Ramón y Castelao divagan sobre temas gallegos. A documentación gráfica conservada da escenografía é escasa. As fotos, xa se sabe, non se facían durante a representación, sino que facíanse antes ou despois, de xeito que, claro, hai un estatismo bastante notable, non? Pero existen testemunhas moi expresivas do que fora a montaxe. Por exemplo, Rivas Cherif, aí está, esta é la edición de Divinas Palabras del año 33, cando se estrea, Margarita Xirgu, un dos actores que facía a escena do Trasgo Cabrío, concretamente, esta edición de 1920, que a edición de Ópera Omnia, con todas as ilustracións de Moya del Pino, que marcan verdadeiramente un estilo na produción do diseño gráfico do momento, non? Ben, pois, Rivas Cherif dixo dos decorados. Fue decorada y vestida de acuerdo con los bocetos y figurines del gran pintor gallego Castelao, al cual Valle Inclán estimaba mucho. Las batallas que don Ramón había tenido que sostener en sus primeros intentos teatrales para que el estilo plástico de la representación correspondiese a las acotaciones del texto escrito, no tanto como transcripción de la letra, ya que Valle Inclán no escribía pensando en un escenario de teatro, sino en la sugestión de un ambiente al lector que en el teatro se convertiría en espectador, sino como un fondo pictórico propicio para el ritmo dramático de la acción poética por él imaginada. Por a súa parte, a actriz Vitorina, aí están algunhas imaxes das pouquísimas que se conservan, non? Por a súa parte, a actriz Vitorina Durán, que axudica erróneamente os decorados a outro escenógrafo, dio ao respecto. Uno de los cuadros recordaba la escenografía de lo que años antes me hablara don Ramón. El escenario era todo horizonte. Una garita se dibujaba enérgicamente sobre él. Está a falar, claro está, da estea en que Sétimo Miau seduce a Marigaila na garita aquela durante a noite de unha festa popular, non? El escenario era todo horizonte, unha garita se dibujaba enérgicamente sobre él. Los dos personajes que se encuentran en la escena destacaban con toda la energía, fuerza y pasión que tenía su diálogo.
Parecía un primer plano de un film, tal era la corporalidad y expresión de los actores sobre el fondo escenográfico. El vestuario entonaba maravillosamente con todos los decorados. La romería delante de la ermita era un cuadro de tonos apagados, perfecto, también conseguido en su entonación sombría como no pudo estar en tonos brillantes el de la feria rusa de Petrushka, representado por los ballets rusos. Sobre a similitude desa posta en escena con un film, yo lo había visto, el propio Valle Inclán, expresado en Declaracións al Sol, concretamente no ano 1933. Valle Inclán decía: divinas palabras parece el pretexto dun film. Parece el pretexto dun film, por su acción de ritmos múltiples, palabras y actitudes y gestos, y por su ambiente. Los paisajes de América fríos y escuetos no pueden brindarles posibilidades espectaculares de los paisajes de España, y entre ellos el de Galicia, paisajes geográficos y paisajes psicológicos. Isto foi o que Castelao logrou cos seus decorados, a tenor dos devanditos comentarios e das recensións críticas da estrea aparecidas nos xornais e recollidas, entre outros, por Luis Iglesias Feijóo e Aguilera Sastre. O eloxio foi unánime para os decorados de Castelao, porque supo captar a idea de Valle Inclán de plasticidade e supo reflectir a Galicia que don Ramón quería que mellor que calquera outro, porque queixábase moito Valle Inclán das postas en escena previas a esta montaxe. A este periplo de dous artistas quedalle unha coda. 2 anos despois da estrea de Divinas Palabras, Valle Inclán falecía en Santiago de Compostela. Castelao captou con seu lápiz a figura de Valle Inclán. Tamén fixo Maside, ese derradeiro xesto de Valle Inclán. O verdadeiro xesto, decía Valle Inclán na Lámpara Maravillosa. Perpetuouno nese apunte tremendamente conmovedor. Era o 5 de xaneiro de 1936, o día que a hombros lembraba o propio Castelao na conferencia citada: lo he llevado a enterrar. Jamás el cielo de Compostela lloró tanto. Efectivamente, Castelao foi un das persoas que levou o cadaleito de Valle Inclán. Despois deste percorrido, moi incompleto, obviamente, quero volver ao principio e rematar coa voz de Castelao nun artigo, esta vez publicado en A Nosa Terra en 1919, no que plantexa e responde ao interrogante que está detrás de toda esta exposición. Podería preguntársenos, di Castelao, Valle Inclán é un artista galego? Xa o vexo. Mais Valle Inclán, pensando, sentindo e escribendo en galego, publica somente unhas traducións literais do castelán. E eu, artista, chamo artista galego porque presinto, vexo cos ollos da alma as súas obras escritas en galego. E non tengo máis que engadir, Magister dixo. Moitas gracias. Moitísimas grazas pola súa intervención. Abrimos entón un turno de preguntas. Non sei se alguma persoa de vos ten alguma cuestión que lle queira formular a profesora. Seguro que alguna hai, porque nunha intervención así pues, sempre quedan dúbidas, entón hai que aproveitar estes momentos para tentar resolverlas. A mí sí que me queda unha pregunta. Pois a miña pregunta é cando estudamos, por exemplo, a xeración nós, os proxectos que hai naquela época, vemos como autores, como por exemplo Wenceslao Fernández Flórez, publican algunha obra en galego para apoiar os proxectos editoriais que están a xurdir naquel momento, non? O que me sorprende neste caso é, sendo Valle Inclán esa mostra, non, que nos ensinas, no que a única diferenza pois que atopamos é a lingua na que se expresa, que non apoiase dese mesmo xeito ese tipo de proxectos. Sabería algunha explicación que puidésemos saber a través do que escribiu, a través do que deixou? Bueno, é unha explicación que non gusta moito, por outra parte, porque o caso que cando Valle Inclán no ano 1895 escribiu Femeninas, marchou para Madrid. Marchou para Madrid con unha idea moi clara. O sea, el tiña na mente que quería escribir para varios millóns de escritores latentes, potenciais, e que non quería escribir para menos escritores, para menos lectores. E, por tanto, foi unha decisión moi consciente desde moi novo, porque entón era un escritor novo que estaba, ademais, iniciando a súa carreira literaria. Por tanto,
quedáballe moito por facer, non? Pero era unha decisión tomada xa. Incluso digo un momento que parece que hai unha sirena que chama a algúns que lle resulta máis fácil escribir para poucos porque entón é máis fácil destacar, pero el non, el quería ter un reto tan grande como que potencialmente millóns de falantes do mundo latinoamericano, por exemplo, poideran seguir os seus libros. Isto xa inmediatamente produce unha reacción de disidente, non? Valle Inclán foi considerado rapidamente un disidente e desde entón o seu camiño estaba trazado. Penso que non dou volta atrás, pero hai unha cousa que di Castelao e que é absolutamente certo. Cando traduces unha obra de Valle Inclán, cando traducise hai pouco isto, como se dice, Divinas Palabras, concretamente, sí, gracias, Divinas Palabras, La enamorada del rei, por exemplo, que sona galego absolutamente, que Valle Inclán sona galego porque está na raíz da súa linguaxe, está o galego como unha dos elementos, dos mimbres fundamentais da súa linguaxe literaria. Pero non o quixo facer, sencillamente, veía que dábase curto para el, e non quería facer un tipo de literatura costumbrista, que era que tamén axudicaba a literatura que se facía naquele momento en Galicia, porque el tiña a aspiración de facer unha cousa renovadora, rupturista, encontrar unha voz propia a marxen, fora de un estándar ou fora de uns obxectivos que el nese momento non compartía. Isto é o que eu sei, podo decir. Moitas grazas. Non sei se entón alguén pois ten algo máis que preguntar. Se non, pois... Bueno, aproveito para preguntar unha cousiña, porque, bueno, eu aprendín aquí algo que descoñecía, non? Esa relación entre Castelao e Valle Inclán. Entón, a pregunta é, por un lado está Manuel Antonio, que critica moito, por exemplo, a opción, no, de lingua de Valle Inclán, e por outro lado está esa amizade, non? Profunda amizade, parece ser, entre Castelao e Valle Inclán. Cal é a opinión, se sabe, ou se manifestou de outros membros de nós, ou de outro mundo, de outra xente do galeguismo sobre as opcións de Valle Inclán? Mira, explícitamente non hai moitas declaracións. Claro, despois vese bueno, tiña relación con Otero Pedraio tamén admiraba Valle Inclán. A mí o que máis me sorprende moitas veces foi o silencio ao redor del, non? máis que actitudes belixerantes. A máis belixerante foi a de Manuel Antonio, como dixen antes, non? Pero Manuel Antonio que arremetía contra todo, por outra parte, o manifesto máis alá arremete contra absolutamente todo. Entón, claro, Valle Inclán entraba aí de cheo, ainda porque tiña moito máis razóns, pero os demais non falaron abertamente. E despois hai esa outra parte máis íntima que cando escriben os seus libros mándalles a Valle Inclán, moitos, ademais, non é un caso aillado, non? Sino que moitos con adicatorias todas elas afectuosas, de respecto, de recoñecimento, de admiración, de profunda admiración, ademais. O que pasa é que Valle Inclán tiña unha postura que eles non podían aceptar de ninguna maneira, é dicir, non escribían galego. Entón, esa postura nun ambiente tan absolutamente combativo nese sentido, non, de crear unha realidade galega propiamente con unha lingua que era o instrumento básico que tiñan, pois realmente Valle Inclán quedaba fora. Esa é a cousa, non? O que pasa é que todos eran xente bastante, tiñan mentes bastante abertas. Eu penso que entendían o artista Valle Inclán e que non podían aceptar, sin embargo, como artista de escritura en castelán, pero que admiraban o seu traballo, admiraban a súa obra. Sí. Está? Sí. Pois se ninguén ten ningunha pregunta máis, aínda así, bueno, ao final das 3 intervencións, pois abriremos tamén unha quenda de preguntas, pois igual máis xeral, pois despedimos a profesora Margarita Santos Zas, moitísimas grazas. Damos agora paso á profesora Manuela Palacios, que está hoxe aquí para falarnos de Irlanda nos tempos de nós, como era a realidade irlandesa naquela época, que xa vimos pois a través do relato da profesora Margarita Esteves Sá, a importancia de Irlanda, do celtismo tamén
para os escritores desta xeración. A profesora Palacios é profesora de Filoloxía Inglesa e coordina na actualidade ata 5 proxectos de investigación sobre as relacións culturais actuais entre Galicia e Irlanda. Ven de traballar últimamente tamén na antoloxía da poesía galega nova, que foi traducida ao grego, no que hai 10 poetas galegos. Entre a súa obra tamén se inclúe a traducción de poesía e ficción europea e árabe, monografía sobre a imaxinería pictórica en Virginia Woolf en Ricardo III de Shakespeare e tamén artigos sobre ecocrítica. Ademais, desde este ano 2020, é membro do College of Expert Reviewers do European Science Foundation. Entón, pois, imoslle dar paso á profesora para facer a súa intervención sobre Irlanda nos tempos de nós. Moitas grazas. Grazas pola presentación. Grazas por esta oportunidade de compartir mesa con dúas expertas. Escoitaseme ben? Sí, tamén alá no fondo, sí. Pois de compartir mesa con dúas expertas nos autores que trataron tanto James Joyce como Valle Inclán. Eu vou ser algo máis heterodoxa, se me permite, ademais sei que podedes estar algo cansos, tentarei ser o máis amena posible. Cando se me contactou para a posibilidade de que participase nesta xornada, falouseme da posibilidade de falar de que estaba a pasar en Irlanda durante os tempos da revista e da xeración Nós. Entón eu non vou falar de como nos representa Irlanda, iso xa o fixeron e falarei na bibliografía finalmente como se fixo, non? Probablemente idealizando un pouco, probablemente desbotando información que se coñecía pero que non conviña utilizar. Entón, non vou falar diso, se me permitides, porque é unha orientación de divulgación, vou falar do que pasaba en Irlanda nos tempos da revista Nós e da xeración Nós. O que pasaba en Irlanda, cando bota a andar a revista, é que había unha guerra pola independencia de Irlanda. Entón, eu o que vou falar é dese movimento pola independencia de Irlanda e tamén da configuración cultural da nación, a configuración literaria da nación, pero, se me permitides levar un pouco o tema ao meu campo de traballo, tamén os desencontros das mulleres con esa nación que construe a política e a literatura tamén. A ver se... Ben, un breve repaso da historia da colonización de Irlanda, porque se hai unha guerra de independencia é por isto, é por todo isto que aconteceu antes. Normalmente os cronogramas comezan a historia da colonización coa invasión anglo-normanda. Ben, en realidade, se cada non deberíamos utilizar o termo invasión, porque Irlanda non existía como, digamos, como nación unificada. Sabedes que era un territorio con moitísimos clans, cada un co seu líder, que loitaban continuamente entre sí polo poder, e loitaban tamén entre sí polo sustento, roubábanse o gando continuamente. Entón, o que pasou é que un dos líderes pediu axuda ao goberno anglo-normando. Lembrade que en 1066 os normandos invadiran Inglaterra. Entón, hai un goberno anglo-normando ao que este líder pide axuda, porque saben que os normandos son grandes guerreiros. Entón, os normandos van a loitar a favor deste líder, son victoriosos, e pasa o que pasa en moitos procesos de colonización. Eses invasores, supostamente, eses guerreiros, reciben terras, reciben privilexios, e queren quedar. Entón, en realidade, a invasión foi así, foi pedir axuda para que viñeran, axudaron, foron victoriosos, deronselles terras e deronselles privilexios.
Despois salto xa ao século XVII, porque é un século importantísimo, con continuos enfrontamentos, porque, había aí un enclave inglés que está crecendo, e a lingua está crecendo, e iso dá pé a moitísimos enfrentamentos. En concreto, a batalla de... pido disculpas porque as diapositivas están en inglés, porque todos os termos que estou utilizando normalmente son en inglés, e mesmo sería un pouco ridículo traducilos todos, non? Entón, a batalla de Kinsale é que dá pé despois a un fenómeno moi importante que é aquí. Isto traduciríase literalmente como a fuxida dos condes, pero en realidade é unha expulsión. En todo o fenómeno colonial hai unha expropiación de terras e hai un desprazamento da poboación. E isto é o que aconteceu en Irlanda. Entón, os líderes dos clans, os O'Neill, os O'Donnell, do Ulster, do norte de Irlanda, pois son ameazados de morte, de que se quedan ali, morrerán, serán executados. Entón, teñen que fuxir. E reciben refuxo, asilo no Vaticano, pola conexión católica. Ben, en ese mesmo século ocorre algo que é a raíz do problema que estamos a ter hoxe, mesmo co Brexit, a plantación do Ulster. A plantación, sabedes que o Ulster é a rexión do norte de Irlanda, en realidade son 9 condados e non coincide exactamente co que é hoxe Irlanda do Norte. Irlanda do Norte son 6 deses condados do Ulster. Ben, que fai o rei de Inglaterra? Quere, digamos que, corrixir os equilibrios de poboación católica e protestante, e empeza a facer asentamentos con ingleses e con escoceses. Entón, empeza a facer asentamentos no Ulster e chegou a pasar que está pasando hoxe, que hai xa unha maioría protestante en Irlanda do Norte, non? Ben, despois, sabedes que tamén o século da Guerra Civil Inglesa, na que os parlamentaristas loitan contra os royalistas, hai un período breve que se chama da Commonwealth, que é un período, un experimento de república. Pero foi iso bo para Irlanda? Non. Oliver Cromwell, que era o protector da Commonwealth, pois foi extremadamente cruel con Irlanda. Invadiu Irlanda e Escocia e foi extremadamente cruel. E despois, para rematar o século, por se non fora suficiente, hai a loita entre os católicos defensores do Estuardo e os protestantes. Lembrades que en Inglaterra, como non querían ter un rei católico, convidaron, isto de convidar, xa vedes que é unha estrategia recorrente, convidaron a William of Orange, que era dos Países Baixos, porque preferían ter un estranxeiro, medianamente estranxeiro, preferían ter un estranxeiro a ter un católico, un Estuardo. Ben, nesta batalla do Boyne, perden os católicos e, digamos que xa, os privilexios dos protestantes en Irlanda son abrumadores. Ben, logo dou unha cita de finais do século XVIII, 1798, The Irish Rebellion, digamos que levada a cabo polos United Irishmen, inspirada na Revolución Francesa e na Guerra de Independencia, que tivera lugar moi pouco tempo antes. Entón, quería citar esta rebelión porque a Xeración Nós, na revista Nós, traduce unha peza teatral situada neste momento, neste período histórico. Ben, e despois, como resultado desta rebelión, que continuamente todas as rebelións as perden os irlandeses, pero que esas derrotas teñen un efecto ás veces mesmo contrario, porque xeran máis represión e, polo tanto, a poboación tamén se revira máis contra o opresor. Ben, como resultado desta rebelión ten lugar a Acta da Unión. A pouca autonomía que tiña Irlanda anúlase e Irlanda pasa a ser parte do Reino Unido.
Entón, mesmo esa unión se expresaba moitas veces en termos de matrimonio. Hibernia era Irlanda, estou dicindo isto porque vamos falar da muller, do desencontro da muller coa nación. Hibernia era Irlanda e Inglaterra era John Bull, moi significativo en todo tamén, digamos, en ilustracións, etcétera, etcétera, non? Ben, os privilexios dos protestantes eran absolutos en religión, por suposto, en educación. Os irlandeses non tiñan dereito a educación, nin podían viaxar fora para educarse. E, por suposto, na propiedade da terra. A propiedade da terra e os movimentos agrarios van a ser fundamentais no movimento pola independencia. Ben, e despois teñen lugar no século XIX, sendo Irlanda, Reino Unido, teñen lugar unhas fames terribles nas que, ou derivadas das cais, Irlanda perde 3 millóns de habitantes. 1 millón morre de fame e 2 millóns teñen que emigrar. E imaginade tamén o que supón iso para a lingua gaélica, porque hoxe falamos moito de como se perdeu o gaélico en Irlanda, pero que se lle morreron, se cadra 1 millón de falantes de fame. E os outros dos emigraban a Estados Unidos, Australia, etc. E tiñan que aprender inglés para adaptarse. Entón, esa tamén foi unha circunstancia. Estas fames de mediados do século XIX foron moi traumáticas. Tan traumáticas que aínda hoxe non se para de falar delas e escribir sobre elas. E se me permitides, nesta heterodoxia desta presentación, vou vos ler un poema dunha poeta irlandesa, Evan Boland, que faleceu este ano, que en 1994 escribiu este poema sobre as estradas da fame. As estradas da fame eran as estradas que lle daban uns comités de auxilio aos famentos irlandeses para que puidesen gañar algo de cartos. Pero moitas veces morrían facendo as estradas. Entón o poema di que a ciencia da cartografía ten as súas limitacións. E non só porque esta sombra do bosque non poida amosar o recendo balsámico, a señardade dos alciprestes. Iso é o que quero probar. Cando ti e máis eu nos namoramos, fomos deicos lindes de Connacht e internámonos nunha fraga. Mira abaixo, dixeches, esta foi en tempos unha estrada da fame. Mirei abaixo para a Edra e o Cánabo, nos que desaparecera a argamasa, como ti me dixeches no segundo inverno da súa desgracia, en 1847, cando perderan 2 colleitas, os comités de auxilio deranlles aos famentos irlandeses estradas así para construir. Onde morrían, ali remataba a estrada. E aínda remata. E cando collo o mapa desta illa, non é para poder dicir aquí está a maxistral, a atinada representación do esférico como chairo, nin o enxeñoso debuxo que seduce a curva cara ao plano, senón para repetirme que a liña que di fraga e berra fame e morre entre o agarimoso piñeiro e o alcipreste sen albiscar o horizonte, non vai estar aló. Ben, pois iso para falar das fames, e digamos que a finais do século XIX xa comeza a haber fenómenos como a famosa Land League, a Liga Agraria, na que os protestantes e os católicos unen forzas. Ben, e agora falarei de Yeats, pero falarei tamén de Lady Gregory, porque cando a xeración nos fala de Lady Gregory, fala dela de pasada como se fose, pois nada, unha colaboradora de Yeats. Sen embargo, ten un papel máis importante. En inglés falamos de cando as mulleres son edited out, quere dicir omitidas da narrativa oficial.
Pode que ocorrese algo así con Lady Gregory. Entón, a nosa función é volvela a meter no cadro, non? Cando visitades a exposición de nós no Gaiás, veredes que hai unha pequenísima sala con mulleres, as mulleres e a xeración nós. Ben, eu penso que se temos que reler a xeración nós, e convido aos estudantes que están aquí a que o fagan, temos que volver a reintegrar as figuras das mulleres, porque se non están aí non é simplemente porque a sociedade daquela, que é o que dixo o guía, a sociedade daquela era moi patriarcal. Poida que haxa algo máis, non? Ben, entón, nos traduciu os membros de nós na revista, quero dicir, na revista nós, se publicou a traducción de Kathleen Ni Houlihan, presentase como unha obra de Yeats, pero a obra foi escrita polos dous, por Yeats e por Lady Gregory. Ben, entón, foi unha obra, digamos que producida, representada e publicada en 1902. E é sobre esa rebelión de 1798 da que vos falei xusto antes da Acta da Unión. O traductor é Vilar Ponte, Antón Vilar Ponte, e despois, en 1935, hai outra traducción, en realidade acompanada doutra peza que é O País da Saudade, e esta traducción preséntase como feita por Plácido Castro, Antón Villar Ponte e Ramón Villar Ponte. Ben, nos observamos que non hai tantas diferencias entre a segunda e a primeira. E sorprende que cando publican a segunda non fan ningunha mención da primeira. E despois obsérvase tamén que o que introducen na segunda edición é algúns enxebrismos e tamén máis termos do discurso religioso, pero que non son diferenzas e cadra sustanciais, considerando que non se menciona a primeira traducción. E si, o que si hai na segunda é un prólogo. É un prólogo no que se fala de por que se traduce a Yeats, pola súa fama, pola repercusión desta obra e tamén pola relevancia da obra para Galicia. Ben, de que vai a obra? A obra, vedes aí que é unha familia que está, en realidad están preparando unha boda, e os diálogos dentro da familia son os que fixo Lady Gregory, porque ela coñecía moi ben as variedades lingüísticas desta zona, as variedades populares, e cando está a familia reunida entra esta muller que é Kathleen Ni Houlihan, que é un símbolo da nación. Empeza a dicir que lle roubaron as terras porque ela é Irlanda, pero bueno, ali é como se fose simplemente unha vella, que non parece tan bella, era Maud Gonne. Ben, unha vella que lle roubaron as terras e que pide aos fillos que loiten para devolverlle as terras. Entón está chamando polo movimento armado para recuperar as terras, e tamén di que vai haber moito sangue, e en realidade o presenta tamén como un martirio. Isto é recorrente, a idea de martirio por parte dos irlandeses, de que deben morrer pola patria. Entón esta é Kathleen Ni Houlihan. Ao final o pobre rapaz, bueno, pobre, cada un terá os seus puntos de vista, pero deixa a boda, marcha a loitar, e se supón que co sangue del a vella rexuvenece, revitalízase. Entón, bueno, pois é así, Irlanda que grazas á loita dos irlandeses pois recobra a vitalidade. Ben, quen era Lady Gregory? Como dicíamos, era dramaturga, era estudosa de folclore, era xestora de teatro, cofundadora do Irish Literary Theatre, no Abbey Theatre, tamén do Irish National Theatre. Escribiu máis de 19 obras ata 1928, e aquí, que é o único de celtismo que imos ter, para ben ou para mal, hoxe, escribiu esta colección de traducións e versións de mitos irlandeses, Visions and Beliefs in the West of Ireland. E
foi nestas traducións e versións nas que se inspirou Yeats para os seus poemas sobre as sagas irlandesas e as distintas lendas irlandesas. Por lo tanto, fixo unha enorme contribución a aquel resurdimento, o Irish Literary Revival da súa época. Ben, e pasamos a outra data importantísima, que é a insurrección de Pascua de 1916, que é unha insurrección armada polos republicanos irlandeses contra os ingleses, e queren, aquí está importante a idea, xa establecer unha república independiente. Ben, organiza a insurrección a Irish Republican Brotherhood, son os Irish Volunteers, liderados por Patrick Pearse, volveremos a este nome, e tamén un pequeno exército da Irish Citizen Army, conducido por James Connolly. E interven aí tamén a condesa Markievicz, que tamén foi líder da Cumann na Man, que era unha organización de mulleres relacionada co IRA, que participou, digamos que na loita armada, porque eran favorables á loita armada, que participou nesta insurrección. Ben, Patrick Pearse, sabedes que na insurrección de Pascua, o primeiro que fixo, cando se colocou diante do edificio de Correos, leu esta proclamación, a proclamación da República de Irlanda, e vou citar simplemente 2 parágrafos porque son increíblemente progresistas para o que vai vir despois en Irlanda. E dixo o seguinte, bueno, traduzo de urxencia: o goberno provisional da República de Irlanda á xente de Irlanda, irlandeses e irlandesas. 1916, e aquí estamos aínda sorprendidos de que se os vascos e as vascas e todo iso, irlandeses e irlandesas. No nome de Deus e das xeracións mortas das que recibe a súa tradición de nación, Irlanda, a través de nós, convoca aos seus fillos a súa bandeira e loita pola súa liberdade. E despois, máis adiante, di: a República de Irlanda ten dereito e, polo tanto, reclama a lealdade de todo home irlandés e muller irlandesa. A República garantiza a liberdade religiosa e civil, a igualdade de dereitos e igualdade de oportunidades para todos os cidadáns. Lembrade isto porque logo vos direi como está agora a Constitución de Irlanda. Ben, esta era digamos, condesa Constance Markievicz, eses son uns versos de Yeats sobre co seu famoso poema Easter 1916, que é moi famoso tamén porque ten un oxímoron moi chamativo, cando di a terrible beauty is born, unha beleza terrible, beleza polo heroísmo da insurrección e terrible pola violencia. Pero mirade o que di da muller, Yeats, de Constance Markievicz. Os días daquela muller discorreron con ignorante boa intención, as noites debatendo ata quedar rouca. Había acaso unha voz máis doce ca dela cando, nova e fermosa, ía de cacería. E eran amigos, ou foran amigos antes. Ben, Patrick Pearse, que era o presidente do goberno provisional nese momento da insurrección, perdón, que isto coas gafas, ben, escribira un poema en gaélico, Miche Ere, que despois traduciu ao inglés como I Am Ireland, e di nos versos dese poema. E lembrade, porque isto ten moita conexión coa obra que traduciu, que se publicou, digamos, na revista Nós. Eu son Irlanda, teño máis anos que a bella de Beara, grande a miña gloria, eu que parín o valente Cojolan, grande a miña vergonza, os meus propios fillos venderon a súa nai.
é o mesmo tipo de discurso que vimos en Kathleen y Houlihan de Yeats e Lady Gregory, traducido por Antón Villarponte. Ben, como se ve hoxe esa insurrección de Pascua? Como se ve hoxe ese discurso sobre Irlanda? Como se ve hoxe ese poema de Patrick Pearse sobre Mish Ere, sobre Son Irlanda? Pois Iván Bowland, a que líen antes o poema, escribiu en 1987 un poema co mesmo título, Mish Ere, son Irlanda, pero mirade que en vez de dicir eu son Irlanda, comeza dicindo eu son a muller. Entón, ela quere, como fan moitas poetas a partir dos anos 80, dicir, basta xa de ser centrais no simbólico e totalmente irrelevantes no material, e falemos da nosa historia da emigración, das fames, etc. Entón, ela di, eu son a muller do abrigo de lá, a bordo do Mary Bell, no frío atenazante, que ensuxeita o seu fillo medio morto, mentres o vento muda do leste e o norte sobre a suxa auga do peirao. Entón, é un poema sobre o sufrimento da emigración. Outra poeta, esta xa é un poema dos anos 90, bueno, inicios dos anos 90, tamén é a Pascua, digamos, hai unha referencia a Pascua, pero de 1991, e que di Mairead Maeve deste momento en Irlanda, e cal é a referencia que fai ao poema de Patrick Pearse. Ela así empeza dicindo, eu son Irlanda, estou doente, dóeme a matriz, dóeme a cabeza, e estou doente por ter que ficar neste leito de enfermo. E como os homes doutores non deixen de operaren, hei morrer. Ben, pasando a famosa insurrección de Pascua, tivo lugar a Guerra de Independencia, que era unha guerra de guerrillas, liderada polos Irish Volunteers, e que aparece, digamos, referida en nós, por exemplo, en relación con este home, Terence MacSwiney. Este home participara na insurrección de Pascua, fora a cadea por esa razón, e despois, foi elexido diputado polo Sinn Féin, e despois foi elexido alcalde de Cork. Cando era alcalde de Cork, pois os ingleses collérono e levárono preso porque supostamente tiña documentos sediciosos. Ben, el iniciou unha folga de fame, as folgas de fame dos presos irlandeses foron moi comuns, e el iniciou unha folga de fame de 70 e pico días e morreu. El morreu en 1920, pero como nos aínda estaba botando a andar nesa data, en realidade o que recollen de Terence MacSwiney non é o falecemento, senón o aniversario. Que pasa na Guerra da Independencia? Terei que ir rematando. Pois na Guerra da Independencia, a parte dun dos Bloody Sundays, e tamén hai varios Bloody Sundays na historia de Irlanda, remata en 1921 co Tratado Anglo-Irlandés, que crea, digamos que o Estado Libre de Irlandés, o Irish Free State, e que, digamos que xa pon sobre papel a división da illa, sendo o norte, 6 daqueles 9 condados do Ulster pasan a ser Irlanda do Norte. Obviamente, isto non vai gustar no digamos, movimento nacionalista. Michael Collins foi o que acabou aceptando este tratado, pero Eamon de Valera non o aceptou e seguiu, digamos, loitando, e houve esta terrible guerra civil en Irlanda entre os que estaban a favor do tratado e en contra do tratado. Finalmente venceron os que estaban a favor do tratado. Esa foi unha derrota das poucas que tivo Eamon de Valera.
Ben, en 1948 declárase finalmente, digamos, que Irlanda, o Irish Free State, convértese en República de Irlanda. Ben, Eamon de Valera redactou unha constitución que é a que quero, que remato con isto, a que quero que comparedes a proclamación que fixera Patrick Pearse. Esta constitución ainda está vixente hoxe. Este artigo 41.2 está vixente hoxe. E di, en particular, o Estado recoñece que pola súa vida no fogar a muller dá ao Estado un apoio sen o cal o ben común non podería conseguirse. O Estado, polo tanto, digamos que se esforzará en asegurar que as mulleres non se vexan obligadas pola necesidade económica a traballar, enténdese, fora de casa, e descoidar así os seus deberes no fogar. Ben, unha sufraxista da época, Hannah Sheafy Skeffington, dixo que esta Constitución estaba basada nun modelo fascista no que as mulleres estaban relegadas a unha inferioridade permanente. E estas sociólogas e historiadoras que cito aquí identificaron todos os pasos que deu o goberno nacionalista de Eamon de Valera, que comezara sendo do IRA, pero que despois se separou del, todos os pasos que deu para se cadra cedendo ao poder da Igrexa Católica, que fora un gran aliado na loita pola independencia, todo o que fixo para excluir as mulleres da vida pública. Entón, que non tiveran que participar nos xurados, a segunda pareceme a máis grave, o que se chama o marriage bar, que durou hasta 1973, polo cal toda muller funcionaria o día que casaba tiña que deixar o seu posto de traballo. Hasta 1973 o goberno nacionalista de Eamon de Valera, que fora da Irish Republican Army, do IRA. Por iso quero falar dese desencontro entre certas configuracións da nación e os dereitos das mulleres. E tamén, pois, estas condicións para que non se incorporasen as mulleres á industria. Ben, aquí hai unhas suxestións de lecturas, por exemplo, deste mesmo ano, de 2020, este artigo de Uxío Breogán, Diéguez Ezequiel, Irlanda e o celtismo para o galeguismo. Despois interesoume moito este artigo en Madrigal de Alberto Allegueleira, porque é moi crítico con nós. É moi crítico, sobre todo, iso que nos deixaba fora porque non conviña contalo. E despois, os traballos dos estudantes, das estudantes, Carmen Ríos, a súa tesina de licenciatura, estes son traballos do ano 2000, 2001, e que aínda volvo a ler cada vez que necesito preparar un traballo deste tipo, para que vexades a importancia que poden ter os vosos traballos de iniciación e investigación. E máis nada, e moitas grazas pola vosa paciencia. Bueno, como temos pouco tempo xa, imos abrir entón unha pequena quenda de preguntas. Estou seguro que alguén ten algunha, entón pois damos vos a palabra para quen queira facer uso dela. Moi agradecido pola presentación. Teño unha pregunta que tiña desde hai tempo, se cadra, pois, poderías resolvela, que non sei se se sabe, non? E no momento en que hai esa guerra civil en Irlanda, esa guerra civil que é unha guerra civil moi curiosa, porque realmente son xente que levaba loitando contra o imperio, de repente teñen que aceitar algo desde un punto de vista máis pragmático e outros máis utópicos, como de Valera, que en ese momento era o máis utópico. Cal é a reacción aquí na península, e máis concretamente na Galiza, respecto a iso? Hai valoracións, posiciónanse con Collins ou con de Valera, ou non hai, ou hai silencio?
Pois, mira, o que eu lin lendo a Diego Ezequiel e as citas que dá el, é unha celebración do Irish Free State. Celébrase como unha grande victoria. Celébrase como que por fin Irlanda conseguiu a súa independencia. Non entran, polo menos nas citas que eu lin, non entran, e non son experta eu en nós, non entran na cuestión da partición. Teño que dicir que a cuestión da partición xa a barallaran os nacionalistas desde había tempo, cando tentaban negociar o Home Rule. Xa a barallaban porque era imposible poñerse de acordo cos unionistas do norte. Entón, mesmo os máis pragmáticos nacionalistas barallaban esa posibilidade da división da illa. Non foi algo que se inventase Michael Collins, eso xa estaba sobre a mesa desde antes. Pero o que sí cita Diego Ezequiel de todo o tempo, esa utilización porque claro, é unha narrativa de éxito a que quere tamén utilizar nós, do éxito de que Irlanda por fin conseguiu a independencia. Entón van utilizar todo iso e van agochar todo o que non convén. Bueno, se cada son crítica demais, convidovos a que fagades a vosa investigación, bueno, a mellor metedes que contradicir. Por exemplo, non fala de terrible censura. Mesmo Joyce estaba censurado polo goberno nacionalista irlandés. Entón, non falan da terrible censura que houbo. Foron 50 anos invivibles, case, para o mundo cultural irlandés. A xente, pois, marchaba, se exiliaba, emigraba, etc., ou aborrecía aquela situación. E por eso, despois dos anos 70, ven toda esta xenreira. Toda esta xenreira, Mairead Maeve, Evan Boland, etc., que din, pero como podemos soportar isto, non? Entón, fundamentalmente, eu creo tamén polas cesións que fixo Eamon de Valera para a Igrexa Católica. Non sei se hai algunha cuestión máis que queirades formular. Temos tempo para unha pregunta. Se non hai ningunha máis, pois pechamos a mesa redonda de hoxe. Dar as grazas ás 3 participantes pola súa ilustrativa intervención, tamén a vos, o público, os que estades aquí e tamén as persoas que nos están seguindo dende a casa, que espero que gozarades moito desta mesa redonda, e tamén o decanato por organizar estas xornadas. Recordarvos que siguen mañán con máis mesa redonda, convidarvos a vir, a participar e a reflexionar sobre a xeración nós neste ano tan relevante para eles. Moitas grazas.